A Carballeira de San Lourenzo foi o lugar escollido polo Bloque Nacionalista Galego para presentar a súa campaña electoral. Máis de 40 mítings e outras moitas actividades serán as que centren a atención dos nacionalistas nos vindeiros 15 días. Unha época de moito traballo na que, dende o partido, queren centrar os seus esforzos en escoitar os veciños. Nos vamos a percorrer unha por unha todas as parroquias, todos os barrios deste concello. Queremos que esa presencia nos barrios e nas parroquias sirva precisamente para que non haxa ningún veciño, para que non haxa ningunha veciña que queira falar co BNG, que queira contrastar co BNG, que queira poder debatir e coñecer máis de preto a nosa alternativa que non o poida facer. Unha campaña na que o BNG é quen máis é o grupo que máis actos vai a ter, actos por todas as rúas, por todos os barrios, por todas as zonas de Compostela, de todo o concello, porque en todo caso, como comentaba, trátase de estar próximos á veciñanza. Unha campaña que os nacionalistas afirman será limpa, sen difamacións nin calumnias, e onde terán a oportunidade de explicar o traballo feito como membro do goberno municipal nos últimos 4 anos. Agora miran cara ao futuro con esperanza e de aí xurde o lema da campaña: en Santiago hai futuro. Desde logo, en tempos moi difíciles, de grave crise económica, de grave resignación, o que non pode haber é precisamente un discurso do que non hai que facer. Nos entendemos que hai alternativa, que en Santiago hai futuro, precisamente porque hai alternativa, e esa alternativa, desde logo, é o Bloque Nacionalista Galego. É o momento de que haxa institucións, de que haxa concellos que estén do lado da xente que está pasando o peor, que teñan unha política alternativa no combate desta crise económica e que se preocupen por facer de Santiago un bo sitio para traballar e un bo sitio para vivir. O BNG califica o seu programa electoral como unha aposta sensata, ambiciosa e pegada á realidade económica e social de Santiago, onde aparecen recollidas máis de 500 medidas concretas. Logo do acto de presentación de campaña, hoxe ás 12 da noite na Praza de Cervantes, mañá terá lugar un mitin no Centro Sociocultural da Trisca, na Carballeira de San Lourenzo.